esa terrible triste lista de 900... Pola miúda iniciou este verán unha pequena campaña polas festas sen violencia machista, precisamente nunha nova semana negra con novos crimes e o comezo das festas patronais de Chantada. O colectivo feminista, que xa estivo presente no FICH cunha acción sensibilizadora, quere facer fincapé na reflexión durante estes días. Diso falou hai un par de días unha representante desta asociación. Nós estamos levando a cabo unha campaña contra a violencia, pola búsqueda dunhas festas en paz para as mulleres, que ten dous puntos importantes. Por unha banda, intentar concienciar da problemática que pode conlevar a mercantilización da hipersexualización da muller como reclamo, o que leva á cousificación dela e da súa sexualidade. Por outra banda tamén, pois, como onte comentábamos tamén nas rúas, que se cumplen 2 anos, cumplíronse onte 2 anos da desaparición e asesinato de Diana Quer, que non era máis que unha rapaza que saía de festa, unha rapaza de 18 anos que saliu a pasalo ben cos seus amigos e que non volveu a casa por culpa do patriarcado final, por culpa do seu asasino, pero de todos, de toda a sociedade que levou a ese individuo a considerar que o que estaba facendo era de pleno dereito. Entón, iso que queremos concienciar, de que a muller poida camiñar pola rúa tranquilamente, de que poida exercer a súa liberdade, de sair, de non sair, de facer o que sinta que debe facer nese momento sen ser xuzgada e moito menos sen ser agraviada. Entón, iso que nós queremos intentar inculcar nas festas, porque o machismo está perpetuamente en todo, na música, nas relacións interpersoais que temos, en todos os ámbitos da nosa vida. Pois noraboa por esa labor e a seguir traballando. Moitas grazas.